Damoslle a benvida a Jacobus, o catálogo da Biblioteca Universitaria. Para buscar, acota o alcance, introduce os termos de busca e pulsa a lupa ou o enter. Usa a busca avanzada para buscar en campos concretos, empregar operadores e establecer filtros. Se o que queres é iniciarte nun tema, podes empregar a busca mediante IA introducindo unha frase ou pregunta. A resposta será unha selección de referencias sobre o tema que indicaches. Nas buscas que fagas, por defecto os resultados máis relevantes aparecerán en primeiro lugar, pero podes escoller outra orde. Na pantalla de resultados terás máis filtros a túa disposición para descubrir, por exemplo, que manuais hai disponibles na túa biblioteca. De cada un verás o título, a autoría, a data de publicación ou o resumo. Pulsa nos títulos para ver a descripción, a disponibilidade e outras obras similares. Ten en conta que para acceder a moitos dos servizos de Jacobus tes que identificar. Así, nos libros en papel, verás o período de préstamo e poderás enviar unha solicitude de reserva á biblioteca que elixas. E nos recursos electrónicos suscritos ou de acceso aberto, verás as opcións de acceso, por exemplo, Minerva, o repositorio institucional da USC. Consulta a túa área persoal para xestionar os teus préstamos e solicitudes e ver os rexistros e buscas gardadas, o historial de busca ou as alertas. E descubre máis opcións de busca e servizos no menú superior. Visita a sección de preguntas frecuentes e as nosas guías en Rebusca para ampliar información. E contacta coa túa biblioteca se tes calquera dúbida. Estamos para axudarte.